para los primeros, los mayores, ¿no? Digo, es posible compaginar con temas de salvamento, o deporte que queréis, con temas de trabajo, sobre todo durante el verano, las playas, porque vos moitos sodes tamén socorristas, non? No verán as playas, caíamos moitas. Eu agora mismo xa tuve bastante, xa nos na playa, pero agora te o traballo máis estable, agora mismo xa. E Borja? Eu, cando traballaba en Caión, intentaba entrenar antes de empezar, empezaba a coche e intentaba entrenar de 10 a 12 antes de entrar. Mira, pois hai que fazer un coche importante. Antes de nada, estes rapazes que están aquí, a ver, Enrique, desde 2015, foron 8 cartas e un 12 campeonatos galegos. E se non me equivoco, tes 3 récords galegos. Récords de que ninguno está aquí, que tío, son récords máis galegos desde aí 8 anos, non? Mais ou menos. Sí, máis ou menos, pero bueno, eso é cando era novo, estaba un pero que ninguén antes de ir a mi tío máis en forma que ti en toda a India, se estás contando a mí como se fosse unha cosa normal. Bueno, a ver, sempre vai aparecer aquí que me saques mentre un millo, pero se queda así a tarde máis, pues, xa está. Bueno, vos tardes con todos os nombres, pero si que me eches dúas patas e caro grande, si no vemos a ellos. Sí, está ben, un cada vez vou mellor, pero vamos, hai que seguir traballando a mellorando. E para ti, Álvaro, gracias, ti. Son un euro, o sea, 1 millón de Galicia, 3 platas e 1 bronce. Esto desde 2015. Esto como se consigue? Como é posible conseguir isto? Pois, entrenando e intentando mellorarte cada día. Mira, pois pues, é un consello para todo mundo, non? Que pasar? Un pouco mal agora. Un ouro, dúas platas e un bronce. Tú tamén foches campeón galego nunha modalidade, subcampeón en dúas e terceiro nunha. E dito como vos seguís gastando cartas horas de 8 minutos cada semana? Pois todos os días de entreno. Todos os días de entreno que son cantos? 4 días a semana de entreno, cantos unha hora e media? Sí. Eso é posible compatibilizar con outras actividades, con estar con os amigos, con como ir a clase, é solamente, se pode chegar tanto tempo como para chegar a este nivel deportivo? Bueno, se entrenan moito. Hai que facelo, non? Hai que facelo todo. Unha cousinha. Bueno, os alimentos, se non me equivoco, se reparte entre inverno nas piscinas e no verán, que no verán nas praias. O que dicía, les fago a mesma pregunta a todos. Cal é o momento que máis vos gusta competir? Nas piscinas ou nas praias? No inverno ou no verán? Nas praias. A mí, en piscina. Só, playa, en eu, plan espaixo, claro. Ti non sabes que están a bañarnos na praia e dí, ui, o chome, como sair? Non, sí, claro, non te vas mollar. Estás no mar, iso que problema é ese chome que non estás no mar. Non me queda problema, non? Pero temos que sair, era que era un pelín fácil. A ti, que non tenías? A ti por la linterna, na piscina ou a ti por la linterna na praia? Na praia, non? E tamén non ten ese tabelo, supoño, a mi cando están tomando as horas as 7, pois, non é como participar, e iso non gusta xa máis que estar na piscina. Sí. A ti tamén, non? A mi me gusta no playa, a piscina. A piscina, a playa. Vale, e outra, que vos fago aos 4. Cale a modalidade, porque hai moitísimas entre o salvamento, que máis vos gusta? Cale este primeiro momento que vos gusta entre o salvamento? Eu agora mesmo non teño clara xa, xa permitiu de... Xa, eu guardo, suponho que non tanto por a letras, que é máis, o que xa me sentiu mellor. Pero ti servías para xogar o póker, eh? Xa xa non é o póker? Teño xogado, por isto. Para ti, Borja? A mí custa-me as provas cortas de 50 metros ou 10 anos. Se son máis de 10 metros, xa costa moito e xa sabe que é. Prefiro as provas que son máis de velocidade. E por aquí, cal é a vosa modalidade preferida, do salvamento? As cortas, como a Borja. E tamén as cortas? Non, a mí custa-me unha específica que é 200 metros estables. 200 metros estables? E que cosa que se acaba? Como? Como? Na mitad da piscina hai como un obstáculo e tens que facer 200 metros pasando os obstáculos. O mar é tipo por poitas. En cada momento non son os dos papeles? Eso non me acordo. Bueno, pero seguro que non era peor. Bueno, pois, chicos, Enrique, Borja, Álvaro y Tomás, para un fuerte premio y así que se me ven, que sigan trabajando a la casa. A ver.
Muy bien, pues aquí no hay deportistas, pero para mí sí. Deportistas,